Son as obras de mellora que está a cometer a Deputación na estrada provincial de Remesar, no concello de Bóveda. O presidente da institución supervisou os traballos, que suporán a renovación dos 6 primeiros quilómetros desta vía da zona sur, en os que se investirán máis de 200.000 euros. Neste momento estáse a executar a mellora en 3 quilómetros. As obras dos outros 3 xa saíron a licitación este mes. A actuación consiste na reapertura de cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente e a sinalización horizontal mediante marcas reflexivas brancas. José Tomé destacou que se dará así unha mellor comunicación á veciñanza que utiliza esta vía a diario. A mellora da mobilidade é precisamente unha das prioridades marcadas polo presidente no orzamento provincial de 2021, no que se incrementaron as partidas para estradas nun 14% ata acadar os 16 millóns de euros. Tomé subliña que unhas estradas en boas condicións son necesarias para aumentar a calidade de vida dos veciños e veciñas e favorecer a igualdade de oportunidades e o reequilibrio territorial.